En cada comarca explicarán que tipo de marcha se van a facer pois eu creo que temos a obriga de participar todos e todas e despois remataremos cunha manifestación nacional en Compostela o próximo 19 de outubro. Eu ao martes que temos executiva comarcal vou a proponer de executiva facer un día de loita xeral na nosa comarca. Unha segunda fase que é a de intentar levar este debate ás institucións, comités de empresa e demais, e, por suposto, ao Parlamento Galego, que é a través dunha iniciativa legislativa popular. Sabedes que temos que recoller máis de mínimo 15.000 firmas para que isto poda debatirse no Parlamento. A reforma pretendía, pretende, eh, tiña unha eficacia que hai que reconocelo en este momento importante, porque o que fixo foi, entre outras moitas medidas, debilitar máis a clase traballadora dentro do, do centro de traballo. Sacarlle poder. Vou a proponer que todos os conflitos de empresas que neste momento teñamos abertos sesamos capaces a unha hora todo en Vigo con o tema das marchas que veñan desde as unións locais de ser capaces de concentrar ese día de loita e con unha gran manifestación eh, pola tarde a xoito da tarde, é dicir, sería os xoves eh, 17. No noso país, en Galiza, é eh? dicir, temos unha ventaxa e é que, e iso hai que reconocer o que se deba o noso modelo sindical, eh? se deba a Ziga decir, en onde, fundamentalmente o 85, casi 90% dos convenios están protegidos por a cláusula de ultratividade. Ultra o 85, ou 90% dos convenios que non pasen outros sitios. A falta de emprego debilita a nós como clase traballadora. Reibin... Por tanto, debilita a nosa capacidade reivindicativa. Eso implica que perdemos condicións laborais, que perdemos salario, Polo tanto, estamos falando tamén de certo empobrecemento que se está a dar na clase traballadora. Os suíces é certo que interpretan a lei, pero tamén interpretan e son moi sensibles, eh, dicídelo vos antes, ás dinámicas sociais que se crean a partir desas leis. Polo tanto, nunca é indiferente a mobilización social e nunca é indiferente o sindicalismo. É dicir, nos, cando nos toque, digamos, a última línea de defensa, que é ir ao xulgado defender unha cousa, sempre vai ser moi importante as dinámicas que se creen sindicalmente e socialmente. Nós estamos sufrindo unhas políticas económicas e unhas políticas industriais que non están pensadas para o desenvolvemento económico e social do noso país. Nós pretendemos, a través destas medidas, facer ver que é posible outras medidas que serían moito máis eficazes e que serían, desde logo, moito máis xustas socialmente e que afavorecerían, polo tanto, a maioría social.